A decisión da empresa concesionaria das instalacións do Complexo Deportivo Rías do Sur de pechar a piscina olímpica preocupa e moito no Concello de Pontevedra. Bueno, a recibimos con preocupación, non? Porque evidentemente estamos falando dunha instalación estratégica para o deporte pontevedrés e incluso para o deporte galego, porque non hai moitas piscinas olímpicas en Galicia. O concelleiro de Deportes explica que están a manter contactos coa Fundación Rías do Sur, propietaria das instalacións, na procura dunha solución que garanta que os clubes e deportistas de Pontevedra van ter un espazo no que adestrar. Nós non queremos alternativas que se supoñan un parche, queremos alternativas que vayan a buscar unha solución permanente ou polo menos que permita que durante os próximos anos os clubes de Pontevedra non padezan, non? Dado o carácter da instalación, que é unha instalación casi única en Galicia, deberíamos todas as administracións buscar alternativas que nos permitan non pasar estes sustos no futuro e estar todos presentes na resolución deste conflicto, non? A decisión de Supera afecta a outros dos centros que xestiona a nivel estatal e atribúen aos custos enerxéticos, pero a medida colleu por sorpresa o goberno local. Bueno, evidentemente estamos a falar de cartos, non nos vamos a engañar, non? Podemos falar de poesía, pero estamos a falar de cartos. E evidentemente haberá que buscar alternativas, pero haberá que saber de que estamos a falar, porque a día de hoxe sabemos que hai unha decisión empresarial de pechar as piscinas, pero non sabemos os motivos, é dicir, por que non lle salen as contas, non? Falan da alza dos suministros, pero non sabemos hasta que punto esa alza dos suministros provoca un déficit. Mentres buscan unha solución á situación, o goberno local traballa para garantir que os clubes e deportistas afectados poidan seguir cos seus adestramentos. A día de hoxe, evidentemente, a nosa máxima preocupación son os clubes, a forma de irlos recolocando ahora para salir do paso como se poida nestes días, en eso estamos, e logo buscar alternativas para eles, non? Hai clubes que necesitan imperiosamente, evidentemente, a lámina de agua. Hai deportistas de élite que tamén a necesitan. Fernández explicou que dentro do Concello levaban tempo falando coa Fundación Rías do Sur para artellar un mecanismo de colaboración. Entre as posibilidades que estaban sobre a mesa estaba que as arcas municipais asumiran a renovación das luminarias para cambialas por luces de baixo consumo, unha actuación que suporía un investimento de máis de 50.000 euros.